Eras unha vez un grupo de panadeiros que amasaba pan. e un facía mellor cos outros. Porque tiña mellor más, porque tiña os ovos da granja. Lóxicamente vendía máis pan que os demais. E os demais estaban celosos. Entón foron a preguntarlle por que o seu pan era mellor. Entón o panadeiro contoulles unha mentira. Díxolle que lle botaba patacas esmagadas ao pan. Entón os panadeiros ao día seguinte botaronlle patacas esmagadas ao pan. Entón os panadeiros probaron ese pan e sabía fatal. Entón os outros panadeiros le dixo porque le había dicho unha mentira. Porque non quero que teñades máis clientes. Entón dixeronlle de facer unha cooperativa para que todos ganaran o mesmo. O panadeiro gustoulle esa idea. E por iso o pan de Cea é o mellor de toda Galicia. Me chamo Alona, tengo 7 anos, vivo en Vilaseco. Soy Cristina, tengo 8 anos e vivo no Pazo de Vilaseco. Chamo Muxía, teño 7 anos e vivo en Piens. Me llamo Javier, tengo 7 años y vivo en Vigo. Me chamo Abel, teño 9 años e vivo en Casanova. Chámome Edgar, teño 12 anos e vivo en Cea. Chámome Sandra, teño 12 anos e vivo en Cea. Chámome Hugo, teño 11 anos e vivo en Cea. Chámome Sara, teño